aquí a la firma en el libro de oro del Racing de Ferrol. Como presidente, agradezco emocionado esta distinción Ferrolano del Año al Racing Club Ferrol por su trayectoria centenaria. Es un honor para el Colegio San Rosendo recibir este reconocimiento en un año tan especial, nuestro aniversario, 50 años caminando. Deseamos seguir caminando muchos años más y contribuyendo en la formación de buenas personas y grandes ferrolanos. Muchas gracias. Grazas, moitas gracias por esta distinción, por unha inclusión real e efectiva, por unha sociedade plural e equitativa, pola igualdade entre toda a cidadanía, sigamos teimando. En nome da comunidade educativa do IES Leixa agradecemos esta distinción que nos honra e compromete a seguir traballando en contra da violencia de xénero, en prol da xustiza, a igualdade e a inclusión, o respecto polos demais. A educación é a base que sustenta os cambios na sociedade e aí estaremos, para que entre todos e todas acadar a gran meta, ni unha vítima máis, tolerancia cero. Recollamos o facho da ilustre ferrolá Concepción Arenal, referente na loita da educación en igualdade. La sociedad no puede en justicia prohibir el ejercicio honrado de sus facultades a la mitad del género humano. Abrid escuelas y se cerrarán cárceles. Moitas gracias. Muy agradecida y emocionada de recibir la insignia de oro de mi Ferrol y orgullosa de pertenecer a una ciudad que valora la investigación que se hace en este país. Neste 7 de xaneiro tan especial é unha honra saber que a tua cidade non te esquece. Énchenos de ledicia a ver como, ademais de permanecer nas lembranzas da tua familia e amigos, sigues vivo na memoria de Ferrol. Bicos e apertas, nena e ideal. Podríamos poner a Chico en Yo creo que por detrás algunos no. Es el grupo.
circle fast and slow. I know they can stop by wonder. Yeah, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Que tal? Moi bo día a todas e a todos, benvidas, benvidos. Con música comezamos dun xeito probablemente máis quente, máis animado que na rúa para todos e todas os que están hoxe con nós poderán corroboralo moi probablemente. Este é o gran acto, o principal, do Día de San Xiao, o patrón dunha cidade con historia que fan as persoas, algunhas delas están hoxe neste escenario. Outro ano máis van merecer a homenaxe dos seus conveciños e as súas contribucións probablemente serán dende hoxe máis coñecidas, máis alá das pontes, das pías e das cabras. A música fai de fío conductor deste evento no que probablemente é o mellor recuncho para escoitar e interpretar o Jofre, o gran teatro dos soños de Ferrol. Con vostedes, Carlos Mosquera e Bea Rivas nas voces, Roberto Pérez a guitarra, Rafa Pereira no baixo e Marco Sánchez coa batería, que abren esta gala cun tema clásico, o Have You Ever Seen the Rain, da Creedence Clearwater Revival, e como comprenderán, tamén nun día tan especial e con tantas facianas por ver e verbas por escoitar, imos ter oportunidade de que o meu papel, neste caso, sexa o de acompañarlles simplemente neste descubrimento colectivo das pequenas e das grandes cousas que nos fan mellores como cidade. Con nós están hoxe o alcalde de Ferrol, Ángel Mato, a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, tamén os tenentes de alcalde e voceiros dos grupos municipais de Partido Popular, Partido Socialista, Ferrol en Común e Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ferrol, tamén os do Partido Socialista, PP e Ciudadanos no de Lugo. Esta é tamén a xornada, saben perfectamente que é así, na que reforzamos fíos de unión e amizade coa urbe da Muralla. Aquí amósase coa asistencia precisamente de parte dos seus representantes políticos. E tamén, como non, un saúdo con particular agarimo para os distinguidos nesta edición tanto do Ferrolando ano como na entrega das insignias de ouro da cidade. A José Criado Labajo, presidente do Racing Club Ferrol, ao CPR San Rosendo, a Asociación Teima da Ferrol, a IES de Leixa e a Paula Río Galdo, que recibirán a insignia de ouro neste caso, mentres que o Racing de Ferrol vai ser merecedor da distinción do recoñecemento de Ferrolando ano. Tamén a María del Carmen Landeira, viúva de Xosé Leira, a que lle entregaremos a insignia de ouro a título póstumo en recoñecemento ao seu home, a Xosé Leira López. Este 7 de xaneiro, evidentemente, nunca é un máis, cada ano ten algo de especial. Tamén neste 2020, nesta ocasión é o 20º aniversario da Irmandade da que falábamos antes, a que une a Ferrol e a Lugo, e desa relación, con tantos froitos, vai falar no día grande do noso concello o noso alcalde Ángel Mato. Alcaldesa, concelleiros das corporacións municipais de Ferrol, homenaxeadas e homenaxeados autoridades, amigos e amigas. Moi bo día e benvidos a este acto co que celebramos San Xiao, unha data tremendamente especial para os ferroláns e ferrolás, na que todos os anos, como xa se ten dito, celebramos o labor das persoas e institucións que ao longo destes 12 últimos meses destacaron en diferentes eidos. Xustamente este ano, no que iniciamos a conmemoración de dous persoeiros ben distintos, tan importantes, dous conveciños como son Concepción Arenal e
Carballo Calero. Esta é principalmente a razón que hoxe nos une aquí no Teatro Jofre, este espacio tan emblemático e tan querido desta cidade de Ferrol. Pero non é a única. O 7 de xaneiro tamén é, dende hai 2 décadas, motivo de ledicia por ser o día en que damos continuidade á Irmandade con Lugo, con esa cidade coa que temos tantos lazos, tantos vínculos e, como eu gosto de dicir, normalmente Ferrol pode ser considerado, sin ningunha dúbida, o máis lucense de todos os concellos da provincia da Coruña. Como xa saben, estamos irmanados non solamente con este concello, sino tamén co concello de Mondoñedo. Por eso, quero lle dar as grazas á alcaldesa, a miña ben querida amiga Lara, e, por suposto, a ela, en nome de toda a corporación, en nome de toda a cidade, gracias tamén a vos, Concello, por estar hoxe aquí. Este día, para nós, marca o cambio de ano, o momento no que botamos a vista atrás para lembrar logros e tamén, como non, para mirar cara ao futuro cos ollos postos nos novos proxectos e aínda máis nos retos que nos esperan. E precisamente neste 2020 eses retos non son poucos. Tanto Ferrol como toda a Ferrolterra, Eume e Ortegal, comarcas das que formamos parte e que asumimos como único ámbito territorial, social e económico, estamos a afrontar un momento crucial. Como saben todos vostedes, nos últimos tempos comenzamos a vivir problemas derivados de diferentes incertidumbres que teñen que ver con esa problemática que sempre é un fío conductor nesta cidade, como é a necesidade de máis e millor emprego. A transición enerxética, que é un feito co que ninguén pode estar en desacordo, ten que ser unha transición enerxética xusta. Hoxe, neste día, eu quería reivindicar esa afouteza da que sempre fixemos gala na reivindicación dos nosos dereitos e agora, máis que nunca, témola que poñer en riba da mesa. Eu quero decir en positivo que todos os ferroláns e ferrolás estamos afeitos a traballar para conquerir un futuro máis esperanzador e millor para todos e cada un de nós. Obxectivo que compartimos coa cidade de Lugo, precisamente neste intre no que hai unha serie de incertidumbres que teñen que ver con esta disrupción tecnolóxica ca que estamos convivindo, e creo que ambas as dúas cidades compartimos ese desexo de abordar o noso futuro con firmeza. Aquí en Ferrol estamos na mellor disposición para traballar no eido das tecnoloxías limpas, no desenvolvemento da enerxía eólica mariña ou a xeración dese combustible de transición por gas. Temos que aproveitar este momento, xunto coa universidade e outras administracións, a empresa público e privada sentar as bases para seguir sendo o polo industrial do norte de Galicia. Todo o tecido empresarial e potencial que temos ten que ser aproveitado co apoio do Goberno Central e da Xunta de Galicia para promover proxectos de investigación, innovación e desenvolvemento tecnolóxico ligados aos sectores productivos existentes xa nesta zona, como poden ser, ademais do enerxético, o forestal, o metalúrxico, a moda ou o naval. E respecto a este último, o noso motor industrial dende hai séculos xa, Navantia ten que implementar con urxencia eso que se vende chamar Asteleiro 4.0. Tamén tratar de acadar máis e millor carga de traballo, mentres comeza a construción desa nova serie de fragatas na que temos postas tantas esperanzas. Temos que impulsar entón as novas tecnoloxías. A ciencia e o progreso son o motor de cambio de calquera nación, de calquer país, de calquera comarca.
e nós aquí estamos na mellor disposición. Falábamos antes de entrar neste acto a alcaldesa e máis eu que Lugo, con todo ese tecido vinculado á industria agropecuaria, ese coñecemento que ten na Universidade de Ferrol, con todo ese coñecemento que ten Vencellado Naval, están na mellor disposición de poder abordar o seu futuro con máis, mellor emprego e, sobre todo, retendo o talento. Ao mesmo tempo, Ferrol necesita tamén darlle un novo pulo ás súas capacidades militares, como base naval de ámbito europeo e como principal centro de formación da Armada no noso país. E para isto hai unha cuestión clave que será imposible abordar se non é coa implicación total e a colaboración de todas as administracións, como son as comunicacións. Algún fito que temos tamén compartido co Concello de Lugo, e tanto o Ministerio de Fomento como a Consellería de Infraestructuras teñen pendentes aínda importantes actuacións para vertebrar o tan querido noso norte de Galicia. 3 delas eu considero as vitais, como son a conexión co eixo atlántico de ferrocarril, a mellora da liña Ferrol-Ribadeo ou a vía de alta capacidade pola costa ata a autovía A8. Tamén, como non, esa reducción ou mesmo eliminación das peaxes na P9. Polo tanto, queridos veciños, veciñas, temos dende o Concello a responsabilidade de expor todas estas demandas, mas tamén temos nós mesmos a de mellorar os servizos que prestamos aos cidadáns, incentivar a actividade económica, modernizar a cidade e converter de novo Ferrol nun lugar de referencia para todas as persoas que viven especialmente nos municipios do noso entorno. Estes retos, como vemos, son tremendamente complexos, pero todos eles poden ser afrontados con vontade política, traballo e esforzo. Priorizando sempre os intereses dos cidadáns e das cidadás por riba dos particulares, traballando para elo, seguiremos facendo neste ano 2020 que comeza. Trátase, en definitiva, queridos amigos, de poñer por diante todos os valores que nos unen, que fixeron desta cidade unha cidade diversa, unha cidade de contradicións, nalgúns casos, pero que sempre foi ese precisamente o motor que nos fixo progresar. Eu fago dende aquí, seguramente no momento no que se está debatindo lonxe en Madrid a configuración dun novo goberno, que poñamos en riba da mesa todo aquilo que nos permite, dende hai moitos anos xa, ser unha sociedade de convivencia, na que haxa diversidade cultural, política, de calquera tipo, pero na que o máis importante de todo sexa que entre todos e todas fagamos unha sociedade xusta, donde ninguén queda atrás, solidaria con esa poboación maior, con aqueles que teñen menos, solidaria para poder convivir coa esperanza dun futuro mellor para todos e todas. E temos unha boa mostra diso nas institucións e persoas que van a recibir dentro dun intre as distincións que outorga o Concello de Ferrol. Contamos, en primeiro lugar, cun clube deportivo que representa a cidade dende hai un século, cun colexio que leva 50 anos formando a nenos e nenas na nosa cidade, cunha asociación que leva 25 anos abrindolle a porta a unha vida plena a aquelas persoas con síndrome de Down, con un instituto que foi e é referente nunha loita tan importante como a que se libra contra a violencia machista, cunha científica que co seu traballo dá esperanza ás persoas afectadas por unha severa enfermedade, e tamén cun profesor que, aínda que xa non se atopa entre nós, merece o noso homenaxe pola intensa actividade que levou a cabo para dar a coñecer a nosa historia, a nosa cultura e o noso patrimonio. É un motivo, para min, unha honra, mostrarlle
o recoñecemento de todos os ferroláns ante os amigos lucenses que hoxe nos acompañan. Apenas hai 2 décadas que ambas cidades formalizamos unha relación de irmandade que ven de moito máis lonxe, seguramente daqueles primeiros tempos nos que se estaba a construir o ferrocarril, que foi quen abriu a posibilidade de que os nosos veciños e veciñas intercambiasen as visitas con motivo de celebracións como a de San Freilán ou a de San Xiao. Por iso, é unha honra que hoxe, unha vez máis, sexades testemuñas da entrega das distincións de Ferrolán do Ano e das insignias de ouro do Concello. Moitas grazas, veciños e veciñas, pola vosa presencia neste acto. Gracias, alcaldesa. Gracias, corporación. Tras a primeira intervención deste acto, oportunidade agora para escoitar a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, para falar precisamente do que nos sitúa nun mesmo plano, do que nos une tamén de cara ao futuro. Pois moi bons días a todos e a todas, alcalde, Corporación de Ferrol, Corporación de Lugo, autoridades todas que nos acompañan hoxe aquí, veciños de Ferrol e veciños de Lugo, algúns presentes e outros seguindo tamén desde a distancia un hermanamento que creo que mostra a importancia do día de hoxe. E me permitirán moi especialmente saludar a aquelas persoas que hoxe nos concentran aquí para facer este recoñecemento que evidentemente o fai o Concello e o pobo de Ferrol, pero que o pobo e o Concello de Lugo nos sentimos tamén parte importante e activa en este recoñecemento que creo que é o mellor que pode facer unha cidade, recoñecer aos seus veciños e as súas veciñas. E que, como ben decía o alcalde, un hermanamento que leva 20 anos como tal, desde que nos hermanamos oficialmente, pero que estes lazos datan xa do ano 1906, son moitos anos, máis dun século de vínculos entre o Concello de Ferrol e o Concello de Lugo, con moitas similitudes e loitando para ter unha cidade mellor, para ter un territorio mellor e para ter mellores posibilidades no social e no económico como cidadán. Estamos en unha etapa non que estamos a escoitar moito e a falar moito da España vaciada, da España baleira. Por lo tanto, o Concello de Ferrol e o Concello de Lugo non somos alleos tamén a esta problemática, aínda que é certo que as grandes cidades temos mellor comportamento que aqueles concellos que teñen menor población, non é algo alleo tampouco a nós. E, por lo tanto, compre que desde as institucións traballemos en pro de solventar e revertir esta situación. Evidentemente, o primeiro obxectivo fundamental para revertir realmente esta situación pasa pola creación de emprego e pola mellora do mesmo, a calidade do mesmo, como moi ben citaba o alcalde, porque un pode ter cidades amables que hai que traballar para conseguilas, cidades con servizos que temos que traballar para telos e obtelos, pero como non teñamos capacidade de ter autonomía persoal, esa non la dá o emprego, evidentemente teremos que buscar outros lugares para desenvolver e desarrollar o noso proxecto de vida. E, polo tanto, temos a obriga destas institucións a intentar aportar o noso grao de area para intentar revertir esta situación nun momento onde a situación é complexa e que, ademais, como ben decía tamén o alcalde, en esta comarca se está a pasar realmente mal porque está tamén en perigo moitos postos de traballo. Estamos en un momento onde debemos, desde as administracións, de pensar e definir e proxectar as cidades do futuro, que pasa por planificalas e pasa por, en moitos casos, adiantarnos o que poida vir. Estamos a falar que no ano 2030 posiblemente existan moitos postos de traballo que a día de hoxe desconocemos e non sabemos cales serán eses postos de traballo, porque a tecnoloxía avanza moitísimo e nós temos que adiantar, intentar adiantar a estas situacións para revertir
e a problemática coa que nos atopamos. Desde o Concello de Lugo estamos a traballar en este camiño, estamos a intentar definir e pensar as cidades do futuro, buscando nichos de emprego novos, buscando e aproveitando o noso potencial que o temos e moito desde o ámbito cultural, e seguimos apoiando esa candidatura desde Lugo para que consigades ser patrimonio da humanidade, pero desde todos os ámbitos, desde calquer ámbito que, aproveitando, como decíamos, os recursos autóctonos, os recursos propios, tamén as experiencias que xa hai, os nichos de emprego, como pode ser o naval en Ferrol, que hai e bon, e hai que seguir potenciando. Hai que abrir paso tamén aos novos mercados laborales, como pode ser a través desa transición ecolóxica, como pode ser o pensar e definir as cidades verdes do futuro, porque en breve será unha obrigación, pero ten que ser tamén unha convicción de todos que necesitamos cidades sostibles para que poidamos deixar este legado do territorio, das cidades, as xeracións futuras, para que poidan ter tamén opción de futuro, ter pasado, ter presente, pero sobre todo debemos de ter e pensar en futuro. Por lo tanto, desde os concellos que non temos competencias propias en emprego, pero sí temos a preocupación e ocupación de intentar solventar e aportar para revertir, como decía, esta situación, traballaremos e temos que traballar de cara e da mão con todas as administracións, sobre todo aquelas administracións que teñen a competencia en materia de desenvolvemento económico a través do emprego, a través da industrialización, como son o Goberno central e como é o Goberno autonómico. Por lo tanto, debemos ir da mão nas tres administracións, incluída tamén a administración provincial, para revertir unha situación e ter oportunidade de futuro, e revertir esa España vaciada, España baleira, Galicia baleira ou concellos baleiros, porque se non hai persoas e poboación no territorio, non teremos capacidade de crecemento e desenvolvemento. Por lo tanto, este é un primeiro obxectivo que despois deberá ir acompañado de outras actuacións e de outras directrices para seguir facendo cidades amables, cidades cómodas, cidades integradoras no educativo, no social, no deportivo, no económico, en todos os ámbitos, en todos os aspectos, e cidades que teñen que ter a capacidade de reter o talento nas nosas vilas, nos nosos concellos, nas nosas cidades, porque realmente quen ten capacidade real de cambiar esta situación son as persoas, son os distintos colectivos, as distintas institucións, as distintas persoas que aquí sodes homenaxeadas desde o ámbito deportivo, desde o ámbito educativo, desde o ámbito social, desde a investigación, desde o cultural, desde todos os ámbitos, sodes as persoas individuales, con nomes e apelidos, as que tedes oportunidade, a que tedes capacidade de convertir e revertir a situación a través de reter o talento, porque o temos e moito, e nós temos que ter esa capacidade. Por lo tanto, para nós é unha satisfacción poder participar, alcalde, gracias novamente unha vez máis, despois de 20 anos, despois de máis dun século, deixarnos participar tan activamente en un día tan importante para a cidade de Ferrol como é aquel día que se lle fai entrega das insignias e que se lle fai o recoñecemento como ferrolán do ano a unha institución, un día no que creo que non cabe maior honra para un alcalde, para toda unha corporación, para unha cidade que recoñecer aos seus veciños e as súas veciñas, sobre todo cando hai detrás tanta traxectoria, 100 anos, 50, 25, cando hai detrás iniciativas tan boas como esa loita contra a lacra social que estamos vivindo como sociedade, a violencia machista, a violencia de xénero, que como sociedade perder a unha muller solo polo feito de ser muller e, polo tanto, debemos de ter unha loita activa para conseguir eliminar esa lacra social, a investigación que é fundamental para seguir avanzando como sociedade. E o decimos dúas cidades que somos universitarias e sabemos da importancia da universidade no ámbito educativo, que é o principal, evidentemente, pero no ámbito económico e social para as nosas cidades e o seu desenvolvemento, tamén no ámbito cultural destas persoas que, aínda que non están xa con nosotros, estarán sempre presente no corazón de todos os forreláns, pero tamén no corazón de todos e todas as lucenses. Por lo tanto, parabéns, felicitacións a todos os galardonados do día de hoxe, ao Concello de Ferrol e na súa persoa o alcalde de Ferrol, por seguir mantendo esta tradición e por seguir deixándonos e ser tan xenerosos de deixarnos compartir aos irmáns lucenses este día tan grande para Ferrol
e para Lugo. Moitas grazas e bo día. E para deixar precisamente na lembranza estes primeiros 20 anos de irmandade entre Ferrol e Lugo, os seus respectivos rexedores van intercambiar a continuación agasallos para festexar 2 décadas de historia compartida. Un aplauso para eles. Senllas mostras, por tanto, da unión entre ambas cidades, 2 símbolos para deixar constancia desa traxectoria de 2 décadas máis conxunta que nunca. E o acto anual que hoxe nos trae ao Teatro Jofre serve a instancias do Concello de Ferrol para recoñecer públicamente, como estamos a contar nestes primeiros minutos, os méritos das persoas e institucións que teñen destacado ao longo do pasado 2019 pola súa contribución á construcción dunha cidade emprendedora, próspera e atractiva, tamén pola proxección da súa imaxe de cara ao exterior. Vai ser agora o secretario xeral do Concello de Ferrol, Leopoldo Moure, quen dea lectura ao acordo plenario que ten data do pasado 28 de novembro do 2019 relativo precisamente á concesión destas distincións ao ferrolandoano e tamén das insignias de ouro do consistorio. O excelentísimo Concello Pleno, en sesión celebrada o día 28 de novembro de 2019, adoptou o seguinte acordo. Proposta de outorgamento das distincións de Ferrolandoano 2019 e insignias de ouro do Concello. Examinada a proposta que leva a Alcaldía a Presidencia que textualmente di: o noso Concello concede a distinción de Ferrolandoano ás persoas e entidades que ao longo dun ano destaquen especialmente en calquera das ramas de saber humano ou que as súas iniciativas, esforzos ou feitos proxeten vinculación con Ferrol, revistan importancia ou signifiquen unha promoción dos intereses sociais, económicos e culturais do municipio e da súa veciñanza. É tradicional, así mesmo, a concesión da insignia de ouro do Concello como recoñecemento público ás persoas ou entidades que durante o tempo viñeron desenvolvendo unha actividade altruísta en favor dos demais ou que teñen un labor ou un mérito merecente do premio pola súa utilidade pública e social. Este ano, reunida a Xunta de Voceiros dos grupos políticos municipais, acordou propoñer como Ferrolandoano 2019 a Racing Club de Ferrol, que cumple o centenario da súa fundación, club histórico no panorama deportivo nacional, que se fundou o 5 de outubro de 1919 e que por antonomasia un dos representantes máis destacados da nosa cidade. Tamén se considerou oportuno destacar coa insignia de ouro do Concello as seguintes persoas ou entidades. Colexio San Rosendo, con motivo do 50 aniversario da súa fundación, medio século impartindo ensinanza no barrio de Canido, que celebraron ao longo do ano coa preparación dun proxecto innovador denominado 50 anos camiñando. Teima Down, 25 aniversario da súa creación, unha das entidades máis activas da cidade. Entre a infinidade de actividades realizadas este ano 2019 estuvo a elaboración do mosaico Camiño Teimudo, coa colaboración de Gerardelos, o artista ao que coñeceron na edición das Meninas de Canido, deixando a súa pegada na parede do restaurante do Parque Reina Sofía. IES Leixa acadaron recentemente o Premio Xunta de Galicia con motivo do Día Internacional contra a Violencia do Xénero, polos seus traballos de imaxes e vídeos contra a violencia de xénero. Paula Río Galdo, científica e biomédica ferrolá, recentemente gañou o premio á mellor investigadora do ano da Sociedade Europea da Terapia Xenética e Celular polos resultados dun ensaio clínico da terapia xenética para as persoas afectadas pola anemia de Fanconi, unha enfermedade severa que afecta a nenos e nenas. No último número da prestixiosa revista Celestin Cell publicouse un estudo de investigación do que é directora, onde se demostra que as células do sangue dos pacientes poden correxirse utilizando unha estrategia moi novedosa de edición xenética. Xosé Leira López,
a título póstumo, profesor, sociólogo e licenciado en Ciencias Políticas, coordinador e director de cursos, xornadas e másters. As súas principales liñas de investigación relaciónanse coa cultura, o patrimonio e o turismo. Creador e director dende o ano 1995 do proxecto titulado Aulas no Camiño, todo un referente para coñecer a nosa historia, a de Galicia, por medio das andainas cara a Santiago. En consecuencia, esta alcaldía somete a aprobación do Concello Pleno a seguinte proposta. Primeiro, nomear Ferrolá do ano 2019 ao Racing Club de Ferrol polo seu compromiso durante un século coa nosa cidade, coa posta en valor do noso deporte e polos éxitos acadados nas diferentes competicións nas que participaron. Segundo, outorgalles a insignia de ouro do Concello a Colexio San Rosendo, medio século impartindo docencia de calidade sempre coa preocupación polo futuro do seu alumnado. A Asociación Teima Down, polo seu compromiso social ao longo de 25 anos, apoiando as persoas con síndrome de Down e discapacidade intelectual. IES Leixa, pola súa implicación por medio de traballos de vídeo e imaxes na loita contra a erradicación da violencia de xénero. Paula Río Galdo, en recoñecimento á súa contribución ao campo de la terapia xenética e aos estudos de investigación de estrategias para a corrección das células de sangue. Xosé Leira López, a título póstumo, un homenaxe á súa trayectoria profesional como profesor e ao seu proxecto Aulas no Camiño, que foi todo un referente para coñecer a nosa historia e a de Galicia. A Corporación Municipal, en votación ordinaria e por unanimidade, acordou aprobar a proposta transcrita. Pois imos comezar precisamente coa entrega de recoñecementos. Imolo facer repasando, en primeiro lugar, a traxectoria dun centro emblemático que marcou a pauta do ensino en Ferrol no último medio século. É o Colexio San Rosendo. Imos repasar nunha proxección precisamente esa contribución á nosa cidade e tamén falará precisamente sobre ese colexio a continuación ao seu remate o alcalde de Ferrol. O 8 de novembro de 1969, as irmás Mucha e Marita del Río fundaban o Colexio San Rosendo no barrio de Canido, un centro no que se formaron numerosas xeracións de ferroláns e ferrolás. Transformado en cooperativa no ano 1984, foi pioneiro en Galicia en integrar alumnado de educación especial dentro das aulas ordinarias. Medio século de educación en mayúsculas formando en pluralidade, valores, integración e traballo en equipa, pero tamén tecendo unha comunidade educativa que pon todos os seus esforzos no desenvolvemento integral dos nenos e nenas. O centro, cuns 240 matriculados, contando tamén os da escola infantil fundada así mesmo por Marita e Mucha, continúa o seu labor tendo a integración das persoas con diversidade funcional como un dos alicerces do seu proxecto educativo. Veñen de festexar estas 5 décadas de ensino cun innovador proxecto vertical, 50 anos camiñando, unha auténtica máquina do tempo coa que o San Rosendo viaxou aquel afastado 1969 para aprenderlles aos seus cativos as diferencias entre o aprendizaxe daqueles tempos e o de agora. Por medio século impartindo docencia de calidade, sempre coa preocupación polo futuro do seu alumnado, o Colexio San Rosendo recibe a insignia de ouro da cidade de Ferrol. Bueno, proseguindo coa relatorio de actos, esta primeira insignia é para unha entidade que, como xa viron, pode exhibir con orgullo a súa ampla traxectoria. Os membros da comunidade educativa de San Rosendo, como xa se dixo, veñen impartindo ensino dende hai 50 anos. Adoitan a presumir de que forman unha gran familia. Eu mesmo tiven ocasión hai poucos días de estar con eles, comprobando
que antiguos alumnos e alumnas convivían como tal. Este colegio, que está íntimamente vencellado ao barrio de Canido, funciona a modo de cooperativa dende o ano 84 e apostou por un ensino aberto. Hai pouco comprobamos nesa festa como mestres, pais, estudantes e exalumnos non perderon aínda hoxe o seu vínculo co centro. Durante os breves momentos que puiden compartir con todos eles, comprobei que, en efecto, aquela non era somente unha xuntanza de exalumnos e comunidade educativa, era realmente unha enorme reunión familiar. Por lo tanto, meus parabéns en nome do Concello de Ferrol. Ángel Mato, alcalde de Ferrol, e Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, van a entregar a distinción que vai recoller a súa actual directora, Mónica Espeso, xunto a fundadora do colexio, Mucha del Río. Un aplauso para eles. Para eles e para elas, particularmente, un colexio que deixa hoxe a súa pegada nestes premios en clave feminina sen dúbida. Agradecemos a presenza de dúas mulleres, xa digo, que recollen ese aplauso da súa cidade, tanto Mucha, moitas grazas por estar hoxe con nós, como tamén Mónica Espeso, que ten a continuación a palabra. Alcalde de Ferrol, alcaldesa de Lugo, membros das corporacións municipais de Ferrol e de Lugo, autoridades, queridos premiados, estimado público. É un orgullo para min poder dirixirme hoxe a todos vostedes en representación dos meus compañeiros e compañeiras. El año 2019 ha sido un año muy especial para el Colegio San Rosendo. En él hemos celebrado nuestro aniversario. Hemos cumplido 50 años. 50 años caminando. Hace 50 años, Mucha y su hermana Marita iniciaron este camino. Un camino lleno de ilusión, de ganas, de objetivos, de algún que otro bache. Un camino en el que se aseguraron que las primeras piedras quedaran muy bien asentadas. Piedras que nos han permitido ser un colegio integrador, familiar e innovador. Piedras que todos los profesores y profesoras hemos procurado consolidar a lo largo de estos años, sin olvidar en ningún momento nuestra esencia, nuestras señas de identidad. Ser un colegio integrador. Nuestras puertas siempre han estado abiertas a todos y todas, independientemente de sus diferentes capacidades. Hemos tenido la suerte de poder compartir a lo largo de todos estos años nuestras vidas con verdaderos campeones. Campeones que nos han dado una lección de vida y nos han enseñado tantas y tantas cosas que no vienen en los libros. Campeones que nos han ayudado a ser mejores personas y que han permitido que el resto de sus compañeros se socializaran en un ambiente diverso, en el que han podido desarrollar valores de convivencia, tolerancia, solidaridad, respeto, libertad y una sensibilidad especial hacia la diversidad. Ser un colegio familiar, porque las familias y el colegio debemos caminar en la misma dirección e ir de la mano en este largo camino. La colaboración de la familia y la escuela va a permitir un desarrollo integral de nuestros niños, que éstes mejoren sus habilidades sociales, sus capacidades, pero sobre todo nos ayudará a conseguir que nuestros niños sean felices y seguros de sí mismos. Ser un colegio innovador, adaptándonos a los tiempos y a los cambios de nuestra sociedad, haciendo que nuestros alumnos sean los protagonistas de sus aprendizajes, que aprendan de verdad, dejándolos crecer, superar sus barreras
elegir, participar y seguir su camino. Hoy es un día muy especial para nosotros. Hoy ponemos fin a un año de celebraciones, a nuestro gran proyecto de 50 años caminando. Pero no podríamos finalizarlo sin acordarnos de todas las personas que nos han acompañado en este camino y que han hecho posible que hoy podamos estar aquí. En primer lugar, me gustaría hacer un agradecimiento muy especial hacia Mucha, nuestra fundadora. Gracias, Mucha, por ser una mujer emprendedora y por atreverte ya en 1969 a iniciar este camino. Gracias por haber elegido la mejor de las profesiones, ser maestra, y por habernos transmitido que no hay mayor satisfacción que ver el brillo de los ojos de un niño que está aprendiendo. Gracias por tu ilusión, por tu entusiasmo, tu vitalidad, tu dedicación, tus consejos, pero sobre todo gracias por habernos contagiado a todos los que te hemos acompañado a lo largo de estos años el amor por tu colegio, nuestro colegio. Gracias a Sari, a Florinda y a Marita, por acompañarla y por haber apostado ya en aquellos tiempos por ideas tan innovadoras como el aprendizaje cooperativo, la integración, la tolerancia, las inteligencias múltiples. Gracias por haber iniciado este camino. Gracias a todos los compañeros y compañeras que han formado y forman parte de esta gran familia. Gracias por vuestra dedicación, por disfrutar de vuestro trabajo y por intentar transmitir ese entusiasmo e ilusión a nuestros alumnos. Gracias por enseñar matemáticas, lenguas, sociales, pero sobre todo gracias por enseñar a saber. Saber estar, saber escuchar, saber comprender, saber respetar, saber tantas cosas. Gracias por vuestra profesionalidad, por vuestra discreción y comprensión. Gracias a todos los alumnos y alumnas que nos han acompañado a lo largo de todos estos años. Sin ellos, nada de esto sería posible. Gracias por su cariño, por su energía, su inconformismo. Gracias por ponernos las pilas, por no dejarnos descansar, por enseñarnos que tienen mucho que decir y que necesitan ser escuchados. Pero sobre todo, gracias por seguir visitándonos año tras año y haciéndonos partícipes de sus logros. Gracias a todas las familias, padres, madres, abuelos, abuelas. Gracias por elegirnos, por confiar en nuestro trabajo y haber querido compartir con nosotros su tesoro más preciado, sus hijos. Gracias por vuestra comprensión, paciencia y colaboración. Gracias también a nuestras familias por ser tan generosas y permitirnos compartir tanto tiempo con nuestra otra familia que es nuestro colegio. Gracias a todas las AMPAs que nos han acompañado a lo largo de estos años, por estar siempre ahí y porque de una manera totalmente desinteresada nos han ayudado a conseguir un colegio mejor. Gracias por apoyarnos siempre. Nuestro agradecimiento también a todas las asociaciones y colegios que nos han ayudado tanto y han continuado la labor que hemos iniciado. Gracias a Teima, a Spanaes, a Spanés, Asociación Nuestra Señora de Chamorro, Terra de Ferrol. Gracias por escucharnos, permitirnos caminar juntos y creer en nuestro trabajo. Gracias a Eduardo Hermido, Asociación Cultural Muño do Vento y Asociación de Vecinos, por colocar nuestro barrio Canido en el mapa y por acordarse siempre de nosotros. A los medios de comunicación, por permitir que nuestro trabajo pueda salir de las aulas y por ayudarnos a visibilizar el derecho de todas las personas a tener las mismas oportunidades. Gracias por tratarnos siempre con tanto cariño. E, por último, gustaríame reiterar o meu agradecemento ao alcalde e á Xunta de Voceiros Municipais. Grazas por permitirnos finalizar este ano de celebracións con este recoñecemento. É un orgullo e unha honra para nós como ferroláns. Esperamos estar á altura e poder seguir contribuindo dende o colexio na formación de boas persoas e de grandes ferroláns. Moitas grazas. Baixamos dende Canido e como a música ten papel importante nesta gala e como no San Rosendo sempre souberon o que quixeron facer, adicamos ao primeiro premiado de hoxe, No Dudaría. Escoitamos música agora.
olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Prometo ver la alegría escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Para si pudiera sembrar los campos que arrasé, si pudiera devolver la paz que quité, no dudaría en volver a reír. Si pudiera olvidar aquel llanto que oí, si pudiera lograr apartarlo de mí, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Prometo ver la alegría escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. O día de San Xiao deste 2020 e de grupos como os que tocan neste escenario e tamén de outros colectivos, de xente, de entidades como a Asociación Teima Down Ferrol. Na súa trayectoria afondamos a continuación coa seguinte peza audiovisual e tamén vai no facer de contado o alcalde da cidade. Teima Down naceu en febreiro de 1994 pola iniciativa de 3 familias de Ferrolterra con fillas e fillos que naceron ese ano con síndrome Down. Quixeron tecer unha rede entre elas para mellorar a calidade de vida deste colectivo e doutras persoas con discapacidade intelectual ata acadar a súa integración plena na sociedade. Unha integración que pasa pola visibilidade destas persoas en todos os ámbitos da sociedade e a súa integración laboral, fundamental para traballar unha autoestima da que todos e todas somos responsables. A alma da entidade está formada por 70 persoas, pero tamén polas súas familias e unha equipa de 18 profesionais, ademais de alumnado en prácticas e colaboradores. Teima significa idea fixa e constante na que se persiste. Así é a loita de teimudos e teimudas que camiñan lentos, pero seguros rachando teitos na nosa contorna. Sumando fitos como o maxistral pregón nas festas de Ferrol ou o seu artístico Camiño Teimudo, que serviu para deixar a súa pegada en forma de mosaico no Parque Raíña Sofía.
Declarada de utilidade pública no ano 2006, gañou o Premio Solidario Cidade de Ferrol en 2 ocasións, nos anos 2008 e 2016, por sendos proxectos dirixidos a apoiar a inserción laboral e a inclusión social. Polo seu compromiso social ao longo de 25 anos apoiando as persoas con Down e discapacidade intelectual, Teima Down recibe a insignia de ouro da cidade de Ferrol. Pois xa viron, outra entidade moi activa que tamén celebrou este pasado ano 2019 un aniversario redondo. É Teima Down, 25 anos que cumpriu preos de actividade en favor das persoas con síndrome de Down e con discapacidade intelectual. Todo iso serviu para proporcionar oportunidades formativas e laborais a este colectivo de rapazas e rapaces, o que se traduce na independencia na súa vida, algo tan importante para quen é diferente. Este traballo desinteresado, xurdido da iniciativa de varias familias, ten acadado, como ven, enormes resultados e numerosos recoñecementos. Entre eles, xa se dixo aquí, o Premio Solidario da cidade de Ferrol en 2 ocasións, por mor dos seus programas que, estes últimos días estivemos a coñecer máis polo miúdo. Eu quero dicir con todo cariño que hoxe vai a subir aquí, un rapaz que o coñezo dende que era pequeniño, vai a subir agora que recoñecía que estaba un pouco nervioso, eu entendo. Luís, que tal, como estás? Bien. A que lle agradezo moito que comparta con todas e todos nós este galardón porque representa o esforzo continuado de moitos profesionais, das súas familias e sobre todo deles. Luís, pasa a recoller o teu recoñecemento. Pois xa ven, non fan falta moitas máis presentacións. De novo, os rexedores de Ferrol e Lugo entregan a distinción e teñen esta vez a colaboración dese membro tan especial de Teima Down Ferrol como é Luís Rei, que vai recoller o pergameu. Está tamén con nós Patricia Serantes, a presidenta. E o agradecemento de Teima Vendamán da súa presidenta Patricia Serantes, que sabemos que está moi ben acompañada con Luís e a súa oportunidade de falar a continuación. Buenos días, alcalde de Ferrol, alcaldesa de Lugo, corporaciones municipales de ambos concellos, autoridades, compañeros y compañeras, es un placer compartir esta experiencia con vosotros. Muchas gracias a todos. Hola a todas y a todos. Para nuestra familia de Teima es un gran honor que el Concello de Ferrol haya pensado en nuestra entidad para distinguirnos con la insignia de oro de la ciudad. Ciudad en la que hemos nacido y en la que llevamos 25 años ferrolaneando. Ayer, Día de Reyes, mi hijo, Luis, hizo 16 años. Luis es mi segundo hijo y él llegó a nuestras vidas un día como ayer. Pero yo vine con sorpresa, nací con un cromosoma de más. Tras el impacto inicial, que como podéis imaginar fue grande, y sin saber nada sobre el síndrome de Down, aterrizamos en un pequeño local de Caranza. Allí conocimos Teima, un lugar de 20 metros cuadrados con olor a humedad, pero lleno de personas. Personas que nada más vieron a un bebé
y a una madre y a un padre preocupados, perdidos y con muchas ganas de que alguien les ayudase. Yo era un bebé muy dormilón, dormía mucho y era feliz, jugaba con mi hermana. Al tiempo que intentábamos retomar la normalidad de nuestra vida familiar, no nos olvidábamos de los ejercicios diarios y de las sesiones de atención temprana. Me ayudaban a crecer y hacerme mayor. Cada paso de su vida era un pequeño logro. Caminar, soplar, hablar, empezar la escuela infantil. Y siempre lo hemos hecho en compañía, con el apoyo de nuestra teima. Y después empecé el cole de Canido con mi propia María Jesús. Como familia de barrio, por si no os habíais dado cuenta, somos canidienses. El colegio elegido para Luis fue el mismo que el de Lucía, nuestra hija mayor, es decir, el Cruceiro de Canido. Os voy a contar una pequeña anécdota. La primera vez que llevé a mi hijo Luis al colegio para que le hiciesen una entrevista, la persona responsable se sorprendió cuando comprobó que Luis sabía distinguir una silla de una mesa. Nosotros nos sorprendimos mucho más y solo pensamos, ¡puf!, lo que nos espera. Así fue. Entre charcos, tropiezos y obstáculos nos dimos cuenta de las muchas barreras que nos íbamos a encontrar en el camino de la inclusión y la equidad, aunque también nos íbamos encontrando personas que apostaban y creían en nuestro hijo. Yo siempre quise y quiero ser uno más como tú y contigo. Pero siempre podemos encontrar muros más grandes y entonces llegó el instituto, la secundaria y la adolescencia. Y aquí estamos, intentando sobrevivir. Gracias a que nuestra teima sigue acompañándonos, si no tal vez ya hubiésemos tirado la toalla. Aunque también sabemos que no hay nada más importante que su voz. Quiero hacer carpintería, trabajar, tener pareja, quiero conducir mi coche y vivir solo. Mirando hacia adelante, vemos preocupaciones, como todos vosotros y vosotras, por nuestros hijos, nuestro negocio, la vejez, la salud. Pero sabemos que Teima, nuestra familia de familias, siempre estará para apoyarnos. Queremos dar 1000 gracias a aquellas primeras familias valientes que iniciaron el camino hace 25 años. Ellas no sabían que en este camino se tejerían tantas y tantas historias y tampoco que serían capaces de mantener este afán reivindicativo. Nos mueve que nuestros hijos e hijas tengan las mismas oportunidades y, como toda la ciudadanía, tengan sus obligaciones y sean libres para ejercer sus derechos. Todo esto me llevó a hacerme presidenta de Teima allá por el año 2008. Me siento tremendamente orgullosa de representar a todas las familias teimudas, siempre y todos los días, especialmente en un día como hoy. Gracias Teima, gracias Concello y gracias a todos y a todas. Seguiremos teimando y necesito que mi teima sea vuestra teima. Muchas gracias. Muy bien. Pois vai agasallo, non? Nos recoñecemos todo o que veñen facendo neste tempo e eles nos agasallan cun pouco ou moita desa emoción que sempre queren transmitir a toda a cidadanía. Como eles levan tantos anos dando mensaxes á cidadanía, agora son mensaxes de agua os que imos escoitar. ¿Qué le voy a hacer si yo amo lo diminuto? ¿Qué le voy a hacer si yo no quiero que el océano sea tan profundo? No, no.
¿Qué le voy a hacer si yo de pequeño encontré la fuerza de mi mundo? ¿Qué le voy a hacer si yo pienso que ellos y nosotros sumamos uno? ¿Qué le voy a hacer? Es que gotas sobre gotas somos olas que hacen mares. Gotas diferentes pero gotas todas iguales. Y una ola viene y dice: somos una marea de gente, todos diferentes, remando al mismo compás. Y es que somos una marea de gente, todos diferentes, remando al mismo compás. Y una ola viene y dice: oh, parece que te sigue, oh, y el mundo repite, oh, y una ola viene y dice: oh, parece que te sigue, oh, y el mundo repite, oh. ¿Y qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? ¿Y qué le voy a hacer si yo perdí las gotas de tu llanto? Tus gotas merecen transparencias de mi ser. Soñé torrenciales de amor y fe, como lluvia de primavera, borrando grietas, igualando mareas. Es que gotas sobre gotas como olas que hacen mares. Gotas diferentes pero gotas todas iguales. Y una ola viene y dice: somos una marea de gente, todos diferentes, remando al mismo compás. Y es que somos una marea de gente, todos diferentes, remando al mismo compás. Y una ola viene y dice: oh, parece que te sigue, oh, y el mundo repite, oh, una ola viene y dice: oh, parece que te sigue, oh, y el mundo repite, oh. Agora, e xa que ao comezo falábamos do ensino para os máis pequenos dentro do Colexio San Rosendo e pasamos a unha das teimas de teima, como é a inserción laboral, imos quedar nun punto intermedio. É o momento do IES Leixa, que precisamente nestes últimos anos traballou para fomentar ese feito de atopar un oco no mercado laboral despois de obter a formación precisa. E do seu rol no ensino ferrolán, despois de que repasemos a súa historia en vídeo, tamén falará o alcalde de Ferrol. O IES Leixa botou a andar en 1979. Ademais de impartir bacharelato, o Centro Ferrolán conta con formación profesional nas ramas de artes gráficas, sanidade e servizos socioculturais e a comunidade. Traballa dende hai 40 anos na liberdade, a autoestima, a solidariedade, a tolerancia, a innovación, a atención á diversidade e a igualdade co seu alumnado, e, precisamente, neste último eido foron premiados o pasado 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero.
O estudante de ciclo medio de preimpresión digital, José Antonio Varela, e o grupo do ciclo superior de deseño e edición de publicacións impresas e multimedia gañaron as dúas modalidades de imaxe gráfica e audiovisual do concurso organizado pola Secretaría Xeral de Igualdade e a Dirección Xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa da Xunta de Galicia. A educación é a arma máis poderosa que temos ao noso alcance para acabar coa violencia de xénero, favorecer un adecuado coñecemento do seu comezo e a súa evolución, así como alertar a mocidade dos riscos que poden implicar estas primeiras fases, incorporar o rexeitamento da mesma na propia identidade e darlles ferramentas para denunciala é fundamental. O traballo do Leixa neste aspecto supón un grande exemplo e merece todo o noso recoñecemento. Pola súa implicación, por medio de traballos de vídeos e imaxes na loita contra a erradicación da violencia de xénero, o IES Leixa recibe a insignia de ouro da cidade de Ferrol. O Concello acordou tamén que o IES Leixa reciba a insignia de ouro tanto polo seu facer cotián, polos seus proxectos audiovisuais que preparou precisamente para celebrar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Traballos que, por certo, xa lles valeron a concesión do Premio da Xunta de Galicia e que, ademais de o seu valor como instrumentos para a concienciación, creo que están imbricados en todas e cada unha das clases, das aulas do IES Leixa, como tamén podemos comprobar hai poucos meses, cando visitamos esas magníficas instalacións, pero como colofón a esa visita, o que mellor nos levamos foi a ilusión dunha comunidade educativa convencida que nos mostrou todas as capacidades dese instituto no que se imparten diferentes ensinanzas relacionadas co deseño gráfico e a sanidade. O bo facer deste equipo docente convírteo nunha referencia para o estudo de todas estas materias e tal e como nos dixeron, con amplos proxectos cara ao futuro. Ángel Mato, alcalde de Ferrol, e Lara Méndez, rexedora de Lugo, van a entregar a distinción en presenza de Marco Antonio Cendán, alumno do propio Instituto de Ensino Secundario de Leixa, que vai recoller o correspondente pergameu, e tamén está con nos Ana Roel, que é a súa directora. Un aplauso para eles. Grazas aos dous, a Marco Antonio pola súa colaboración no escenario. Agora vai ser Ana Roel quen adique ao público que hoxe está neste teatro unhas palabras de agradecemento. Bo día a todos e todas, alcalde, alcaldesa, corporacións de Ferrol e Lugo, autoridades, entidades, empresas, premiados e premiadas, amigos e amigas. En nome do Instituto Leixa, quero trasladar a honra de recibir esta distinción dos nosos conveciños e conveciñas, e máis se cabe polo motivo que nos fixo merecentes dela, a nosa loita contra esa lacra que é a violencia de xénero, e porén a desigualdade que seguen a sufrir moitas mulleres. Unha indecencia que nos avergoña como sociedade, unha loita que non pode cesar mentras exista un só caso. Outra muller asasinada, maltratada, física ou psicolóxicamente, uns fillos e fillas vítimas dun pai maltratador, o mínimo abuso laboral, calquera forma directa ou indirecta de maltrato ou simplemente de desigualdade de xénero. Non podemos tolerar que aínda unha parte do 50% da sociedade poña en dúbida que outro 50% ten idénticos dereitos e obrigas en todas as facetas que tecen o día a día, desde a familia ata o posto de traballo ou o tempo de lecer. Homes e mulleres diferentes e complementarios
non gardamos diferenzas en canto a valía e oportunidades. Cada un de nós temos a responsabilidade de levar a cabo este cambio que xa hai tempo de ver estar feito. Permitídeme, como representante dun centro de estudos con bacharelato e formación profesional, que vos comente que para nós non existe outra maneira de traballar que non sexa en absoluta igualdade e inclusión. Desenvolvemos o labor diario nun ambiente que non deixe a menor dúbida a defensa destas ideas, do respecto polos demais, en definitiva. Un centro de ensinanza non é só un lugar de formación académica, é tamén un espazo onde se transmiten valores e a única forma de facelo é co exemplo persoal de toda a comunidade educativa. E cando dicimos comunidade educativa non só nos referimos aos que convivimos no instituto, profesorado, alumnado, persoal non docente. A nosa comunidade educativa inclúe as nosas autoridades e as empresas e entidades cos que colaboramos de maneira recíproca. Tanto a Administración como o sector empresarial co que nos relacionamos traballan na procura da igualdade. Entre todos e todas pechamos ese círculo responsable coa meta por acadar. Tolerancia cero contra a violencia e a desigualdade de xénero. Hoxe estamos aquí representados todos. O Consello Escolar, máximo expoñente da comunidade educativa propiamente dita, docentes e estudantes partícipes do traballo en igualdade, a conselleira e o director xeral de Educación, cargos relevantes de empresas e entidades moi significativas para as nosas familias profesionais, Coreti e INSA, na área das artes gráficas, Complexo Hospitalario Universitario, Arquitecto Marcide, Hospital Juan Cardona e Forzas Armadas por Sanidade, as Panaes e Domus Vi en relación coa familia de servizos socioculturais e a comunidade. A súa presenza confirma a importancia deste acto. Agradecemos o voso esforzo por acompañarnos e compartimos esta distinción con vos. Só falta alguén a quen hoxe votamos de menos, porque unha grande parte dos méritos acadados debémoslo a ela, a profesora de Artes Gráficas María Salas, que en co seu alumnado leva máis de 20 anos traballando contra a violencia de xénero. Unha pequena mostra deste labor acabades de vela na última parte do audiovisual proxectado ou nas fotografías tamén proxectadas. Ela é un exemplo a seguir e non podemos esquecela. Razóns persoais impídenlle estar connosco. Parabéns aos demais premiados e premiadas. Expresamos a nosa honra por compartirmos este día con eles e elas. Gratitude sincera por esta distinción. É un orgullo e unha motivación para seguir traballando ata chegar á gran meta, que non haxa ni unha soa vítima da violencia de xénero. A educación é un dos piares fundamentais de toda a sociedade. Pode que o prioritario. Pero ningunha sociedade poderá progresar se non é xusta, igualitaria e inclusiva. Ted a certeza de que o Isleixa continuará a ser responsable no compromiso de traballar en xustiza, igualdade e inclusión. Un compromiso no que queremos contar con todos vos, todas e todos. Estamos seguros de que así será, como así foi para a ilustre ferrolá Concepción Arenal, referente na loita de educación en igualdade. Non esquezamos o que xa ela expresou hai 2 séculos. La sociedad no puede en justicia prohibir el ejercicio honrado de sus facultades a la mitad del género humano. Las fuerzas que se asocian para el bien no se suman, se multiplican. Abrid escuelas y se cerrarán cárceles. Onte, 6 de xaneiro, día máxico, Mónica e Ciara non puideron recibir os seus reis. Nunca os recibirán. De novo, a monstruosidade fíxose real. Como sociedade estamos en débeda con vos e cumpriremos o noso compromiso. O noso agarimo para a vosa familia. Na vosa memoria, a honra deste acto. Moitas grazas. Pois xa que escoitamos esas alusións
a loita fronte á violencia contra as mulleres, unha canción a continuación que ten moita simboloxía, que ten moita mensaxe nese sentido, La Puerta Violeta, que é original de Rosalén. Una niña triste en el espejo me mira prudente y no quiere hablar. Hay un monstruo gris en la cocina que lo rompe todo, que no para de gritar. Tengo una mano en el cuello que con sutileza me impide respirar. Una venda me tapa los ojos, puedo leer el miedo y se acerca. Tengo un nudo en las cuerdas que ensucia mi voz al cantar. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé, como se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Una flor que se marchita, un árbol que no crece porque no es su lugar. Un castigo que se me impone, un verso que me tacha y me anula. Tengo todo el cuerpo encadenado, las manos agrietadas, mil arrugas en la piel. Las fantasmas hablan en la nuca, me reabre la herida y me sangra. Hay un jilguero en mi garganta que vuela con fuerza. Tengo la necesidad de girar la llave y no mirar atrás. Así que dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé, como se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Así que dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé, como se despliega la vela de un barco. Aparecí en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Máis premios. A tarefa das mulleres adoita pasar desapercibida en eidos como o científico e unha ferrolá pon o seu grande area e paga a pena que coñezamos nos vindeiros minutos o seu relato de esforzo cotián. Científica biomédica e para máis detalle premio a mellor investigadora moza do último ano da Sociedade Europea de Terapia Xenética e Celular. Coñezamos a Paula Riogaldo a través desta proxección e de contado fala de novo o alcalde de Ferrol, Ángel Mato. Paula Riogaldo naceu en Ferrol en 1974 e estudou Bioloxía na Universidade de Santiago de Compostela. Científica e biomédica, actualmente forma parte do grupo do doutor Juan Bueren, unha equipa do Centro de Investigacións Enerxéticas, Medioambientais e Tecnolóxicas, o CIEMAT, o Centro de Investigación Biomédica en Rede de Enfermidades Raras, CIBERER, e o Instituto de Investigación Sanitaria da Fundación Jiménez Díaz. A ferrolá, afincada en Madrid, ven de gañar o premio a mellor investigadora nova do ano da Sociedade Europea de Terapia Xénica e Celular
polos resultados dun ensaio clínico de terapia xenética para as persoas afectadas pola anemia de Fanconi, unha doenza pouco común na que falla a médula ósea e os doentes teñen máis predisposición a ter cáncer. Ela dirixiu o traballo en novas estrategias de terapia con células NAI que demostrou que as células do sangue dos pacientes poden corrixirse utilizando unha estrategia innovadora de edición xenética. Pero Paula, lonxe de acaparar méritos, insiste en que o recoñecemento vai para os moitos anos de traballo conxunto de toda a equipa. Ademais de ter contribuído e seguir traballando para mellorar a saúde das persoas en todo o mundo, Paula supón tamén todo un referente para as mozas que queiran adicarse á ciencia e vexan nela un espello onde mirarse. En recoñecemento á súa contribución ao campo da terapia xenética e aos estudos de investigación de estrategias para a corrección das células do sangue, Paula Río Galdo recibe a insignia de ouro da cidade de Ferrol. Pois ben, retomando as últimas palabras da anterior galardoada, fagamos público o noso rexeitamento absoluto coa violencia machista e fagámolo en positivo, recoñecendo o talento dunha persoa que, cando hai algúns meses xa, moitos, eu empezaba a vislumbrar a súa traxectoria profesional, me din conta de novo do importante que é dispor dun ensino público de calidade que prestixe as nosos mozos e as nosas mozas, nos que poñamos a primeira pedra para que pivote o noso desenvolvemento futuro. Neste intre, quixeralle agradecer, lóxicamente, a conselleira de Educación, doña Carmen Pomar, que nos acompañe hoxe a todos pois neste acto, porque todas as administracións públicas somos corresponsables para seguir garantindo que todos podamos acceder a un ensino en igualdade de condicións que permita, como neste caso, presumir a min como alcalde de Ferrol do talento dunha ferrolá como Paula Río, porque xa viron, esta biomédica foi destacada recentemente como a mellor investigadora nova do ano pola Sociedade Europea de Terapia Xenética e Celular. É unha mostra máis dese talento ferrolán que conmemoraremos ao longo de todo este ano na figura internacional sobradamente recoñecida de Concepción Arenal, pero, como eu lle decía a Paula, non sabemos. Seguramente dentro de moitos anos, o mellor temos que recoñecer a traxectoria de Paula, que eu, permítanme que diga que nese escasa media hora que tivemos para falar non fun quen de chegar a todo, a entender todo o abanico da investigación que está a desenvolver en numerosísimas terapias que teñen que ver co cancro, coa hematoloxía, coa biomedicina. En realidade, un orgullo para min pois que este ano unha muller tan nova, como lle decía nai, non me extraña que se sinta orgullosa, porque eu que teño pois coñezo ao resto das irmás. Eu creo que neste caso Paula hoxe aquí mostra o millor que ten o ensino público, a muller, o talento e a investigación no progreso da sociedade. O alcalde de Ferrol, Ángel Mato, e a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, entregan esa distinción, tanto a placa coa propia insignia de ouro, como tamén vai recibir o pregameu acreditativo desa condición de merecedora da insignia de ouro da cidade neste inicio de 2020.
E vai ser a propia Paula Río Galdo quen fala agora do que sinte grazas a este galardón e de cale ese traballo decisivo, pero moitas veces en silencio. Señor alcalde de Ferrol, señora alcaldesa de Lugo, corporaciones municipales de Ferrol y Lugo, autoridades, homenajeados, señoras y señores, en primer lugar me gustaría dar la enhorabuena a todos mis compañeros galardonados este año. Al Racing como Ferrolano del Año, al Colegio San Rosendo, a la Asociación Teimadao, al Instituto Leixa y a Mari Carmen Landeira por la insignia de oro a título póstumo a Xosé Leira. Un honor para mí compartir este día con todos vosotros. Y, por supuesto, dar las gracias en primer lugar al alcalde y a todos los grupos del concello por pensar que yo podía ser merecedora de este premio. No os podéis ni imaginar lo agradecida que estoy por ello y orgullosa de pertenecer a esta ciudad que valora de esta manera el trabajo de investigación que se está haciendo en este país, cosa que en general no es muy habitual. No se puede describir la emoción que sentí cuando el alcalde me llamó y dijo que seguía mi trabajo desde hace tiempo. Saber que la pequeña aportación que haces es tan valorada es para mí el mejor premio. Gracias a Leonor por su cariño y dedicación durante estos meses en la organización de este evento. A Iris Producciones por el maravilloso vídeo que han preparado y gracias a todos los que habéis estado y estáis hoy trabajando aquí para que este día sea inolvidable para todos nosotros. Como bien dice el vídeo, mi trabajo habría sido imposible sin mucha gente, empezando por mi jefe con el que llevo trabajando ahora mismo ya 20 años, el doctor Juan Buering, y que me ha ayudado a crecer como científica y como persona. Gracias a todos los que han trabajado día a día conmigo en el laboratorio en días que eran interminables, para conseguir lo que hemos conseguido, ver la sonrisa de algunos niños y el agradecimiento de todas las familias de los pacientes con anemia de Fanconi. Eso no tiene precio y hace que cuando ya las fuerzas se agotan te vuelvas a levantar y continúes con el mismo entusiasmo de siempre. A Susana, mi amiga del alma, con la que he trabajado en este proyecto codo con codo. Este trabajo no lo podría haber hecho con otra persona. A Julián, el médico que con tanto cariño ha tratado a los pacientes. A Aurora, la secretaria de la Fundación Española de Pacientes con Anemia de Fanconi, que con tanto mimo cuida de todos y cada uno de nosotros. A todos los médicos y colaboradores que tenemos en España y en el resto de Europa. Y, por supuesto, también a todo mi grupo, con el que estamos trabajando en nuevos tratamientos para la anemia de Fanconi y para otras enfermedades. Pero todo esto no habría sido posible sin mi familia y mis amigos. Como digo, siempre toda mi energía sale de la fuerza que ellos me dan. Por eso, a todos ellos, mil gracias. A los que están hoy aquí y a todos los que no pueden estar y les gustaría, pero que creo que podrán vernos desde algún sitio. Por supuesto, Maru y Víctor, vosotros también formáis parte de nuestra familia. A mis padres, Rufino y Finucci, por el esfuerzo que han hecho durante toda la vida para que las tres podamos cumplir nuestros sueños y por animarnos siempre a hacer lo que realmente queríamos. Aunque oír que tu hija quiere ser bióloga y trabajar en ingeniería genética no debe de dar mucha tranquilidad a unos padres. A mis hermanas, Laura y Marta, mis cuñados, Frank y Flitchi, mis sobrinos, Luna y Antón, por darme la energía y el apoyo incondicional siempre en todas mis decisiones, por locas que pareciera, y por hacerme sentir siempre que no me había ido. A mi familia, mis tías y tíos, mis primas y primos, mi madrina y mi padrino, pendientes siempre de mis avances y compartiendo cada momento de alegría como si fuera suyo. Gracias a todos mis amigos que también son parte de mi familia. Gracias a todos por su generosidad y entender que mi trabajo es parte de mi vida y apoyarme y animarme siempre. No puedo terminar sin dar las gracias a las familias y pacientes con anemia de Fanconi, que son el verdadero motor de nuestro trabajo. Ellos nos apoyaron desde el primer momento, cuando este trabajo era todavía ciencia ficción. Creyeron en nosotros y al final, entre todos, lo hemos conseguido. Gracias a su fuerza y coraje, que ha hecho que nosotros tampoco pudiéramos renunciar a luchar hasta conseguir un tratamiento que esperemos que pueda ser eficaz a largo plazo en muchos pacientes, en una enfermedad que es realmente devastadora. La investigación lleva mucho tiempo, pero al final ayuda. Es clave para el avance de un país y todos, con nuestro pequeño granito de arena, deberíamos apoyarla, porque es uno de los motores que mueve el mundo y en ese mundo Ferrol ha sabido apoyarla. Eso me hace, si es posible, estar todavía más orgullosa de ser ferrolana. Muchas gracias de corazón a todos.
Adicamos a Paula a seguinte canción, o seu título enlaza perfectamente con xente como ela e con traballos como que fai ela. No puedo vivir sin ti. Llevas años enredada en mis manos, en mi pelo, en mi cabeza, y no puedo más, no puedo más. Debería estar cansado de tus manos, de tu pelo, de tus rarezas, pero quiero más, yo quiero más. No puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti, no hay manera. Que te irías, pero llevas en mi casa toda la vida. Sé que no te irás, tú no te irás. Has colgado tu bandera, te has pasado la frontera. Eres la reina, siempre reinarás, siempre reinarás. No puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti, no hay manera. Esperando a que vengan a buscarme. Tú no te muevas, no me encontrarán, no me encontrarán. Yo me quedo para siempre con mi reina y su bandera. Ya no hay fronteras, me dejaré llevar a ningún lugar. No puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti, no hay manera, no puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti, no hay manera. A gala deste ano ten un punto particularmente emotivo. É a distinción a título póstumo a Xosé Leira López, Pepe Leira, como era coñecido na nosa cidade. Sociólogo, impulsor de certames como Aulas no Camiño, promotor de cultura e de sabedoría na súa comarca. Botamos unha ollada ao seu legado que tamén abordará o alcalde de Ferrol. Xosé Leira López naceu en Valdoviño en 1951 e finou en Ferrol o pasado 22 de outubro, despois de vivir na cidade desde os 4 anos de idade. Licenciado en Ciencias Políticas e Socioloxía pola Universidade Complutense de Madrid e doutor en Socioloxía pola Universidade da Coruña, era profesor titular da Facultade de Socioloxía e da Facultade de Humanidades do campus de Ferrol desde a súa creación.
Tivo publicado máis de 50 monografías, capítulos de libros e artigos en revistas científicas. Poeta prolífico e escritor en lingua galega, Leira era un apaixonado da cultura, o patrimonio e do Camiño de Santiago. Precisamente, en torno á Ruta Xacobea, levou a cabo 13 edicións dunha das actividades máis consolidadas da UDC, as Aulas no Camiño, que dirixiu dende 1995. Un proxecto cultural e de investigación co que percorreu Europa xunto ao seu alumnado poñendo foco na contribución do Camiño á realidade europea e de xeito especial á galega. Confiando na eternidade dos poetas e dos bos e xenerosos, Leira estará hoxe en Algures regalándolle a súa amada as mesturas de cores de Luis Xoane, os papiros da Biblioteca do Cairo, as narracións de Méndez Ferrín, as pequenas igrexas románicas, todas as árboles da Amazonia. Xa saben, o seu conxunto azul de palabras. Como homenaxe á súa traxectoria profesional como profesor e o seu proxecto Aulas no Camiño, que foi todo un referente para coñecer a nosa historia e a de toda Galicia, Xosé Leira López recibe a título póstumo a insignia de ouro da cidade de Ferrol. Pois precisamente neste ano, cando acabamos de coñecer que este camiño inglés do que estamos facendo gala dende hai algún tempo xa recibiu a maior cuantía de visitantes pois ao longo destes últimos 12 meses, era inevitable recordar a un persoeiro ferrolán, a lo menos da adopción, de Valdoviño, ben cerquiña de aquí, como José Leira. De José Leira, o único que temos que decir é que a súa morte no pasado outubro collernos a todos, como soe acontecer, a contrapé. E por iso eu quero agradecer especialmente a súa familia que esteña hoxe aquí con nós, con todo cariño, todo aprecio en nome de toda a corporación. Non podíamos deixar de render homenaxe a un querido escritor, politólogo, sociólogo, pero sobre todo a un incansable traballador que promoveu eso que se chama Aulas no Camiño, que axuda ao mesmo tempo a coñecer o noso patrimonio cultural e histórico e ao mesmo tempo tender pontes entre culturas, entre povos, entre vilas, xustamente agora na que, por mor destas cuestións que ten a política, pois parece que nos fijamos moito máis no que nos distingue, do que nos achega, pero eu creo que con Aulas no Camiño o que se facía era unha loa a todo aquilo que nos fai millores sociedades, a convivencia, a cultura, o patrimonio histórico. Creo que, en definitiva, José Leira abordou con seriedade durante o longo da toda a súa vida o coñecemento desta ruta xacobea, que é unha ruta vertebradora de Europa, é unha ruta de comunicación entre povos e, por tanto, esta insignia de oro non pode ser máis merecida. Ángel Mato, rexedor de Ferrol, Lara Méndez, a súa homóloga de Lugo, entregan a distinción. Acompaña a súa viúva, María del Carmen Landeira, o seu fillo, Grial Leira Landeira. A súa familia, que máis quixo a Pepe Leira, ten agora a palabra.
Bo día. En primer lugar, parabéns ás entidades e persoas que recibides as insignias de ouro da cidade, así como Ferrolandoano o Racing no seu centenario. Pola nosa parte, expresar o noso agradecimento ao alcalde e á Corporación Municipal por otorgar esta insignia a título póstumo a Xosé. No seu nome, moitas grazas e bo camiño. Pois música de aquí para un home de aquí que fixo tanto polo de aquí. Na súa memoria escoitamos Quen poidera namorala.
puidera enamorarla, meu amigo. Quen puidera enamorarla, quen puidera enamorarla, meu amigo. Afrontamos os minutos finais desta gala pasando xa das insignias de ouro da cidade ao premio ao Ferrolán do ano do pasado 2019. É para o Racing Club Ferrol polo seu centenario, polos seus primeiros 100 anos de vida, por tanto vai ser o momento do seu presidente, José María Criado, en nome deses 100 anos de trayectoria dos verdes, que imos ver tamén neste vídeo a continuación e dos que falará o alcalde Ángel Mato. O fútbol, como tantas outras cousas, chegou a Ferrol por mar. A pegada dos profesionais británicos fixo da cidade unha das pioneiras do país na práctica deste deporte a comezos do século XX. O barrio de Esteiro deu testemuña da fusión do Racing Club e o Club Ferrol, o xermolo deste Racing centenario do que non podemos sentir máis orgullo. O 5 de outubro de 1919 botou a andar este soño colectivo tinguido de verde. Un equipo que venceu 3 veces no campeonato galego e que conta un subcampeonato español. Un conxunto que tocou o ceo nunha final da Copa de España. O equipo senlleiro, o que máis tempadas permaneceu na categoría de prata e mesmo estivo a piques de codearse cos grandes clubs de primeira. Porén, o Racing tamén é un club grande, do seu berce de Esteiro pasando por Caranza e quedando na súa casa do Inferniño, no Manuel Rivera, ata que puxo rumbo a Malata en 1993, sempre estivo arroupado polos seus xareiros. Unha afección afeita a encaixar golpes, pero tamén a erguerse e a soñar en cada tempada, a non abandonar. A lembrarse daqueles que deron moito para que o Racing puidese chegar a cumprir 100 anos. De avós a netos, de nais a fillas, o Racing é un símbolo da cidade e un dos nosos mellores embaixadores. Polo seu compromiso coa nosa cidade durante un século, pola posta en valor do noso deporte e polos éxitos acadados nas diferentes competicións nas que participou, o Racing de Ferrol recibe hoxe a distinción de Ferrolán do ano. Bueno, pues tal como comenzábamos, esta distinción de Ferrolán de ano supón nesta ocasión remontarse a aqueles tempos nos que falábamos de principios do século XX, porque a institución, como xa se ten dito, cumpriu un século de vida. E o Racing é, no ámbito deportivo, o noso representante máis destacado e lonxevo e ten levado o nome da nosa cidade ate todos os recunchos de España durante todos estes 100 anos. O seu vínculo coa cidade vai moito máis alá do eido estritamente deportivo. Eses valores de profesionalidade, de señorío, como sempre recorda o seu presidente recentemente pregoeiro das festas, fanno merecedor do noso recoñecemento e moi acaído para que o Concello lle recoñeza o seu valor como un dos maiores símbolos ferroláns. Para Ferrol, o Racing de Ferrol é un sentimento, e os sentimentos trascenden calquera consideración. En nome da corporación, eu, como xa vai a ser a miña última intervención, quixera lle dar os meus parabéns ao Racing de Ferrol, pero tamén ao resto de galardoados
máis que por estas distincións, polo seu traballo, porque vos facedes e sodes a sociedade e porque a través de iso ofrecedes, pois dende cada un dos eidos que representades, o millor de todos e todas nós. Parabéns, gracias a todos por vir, e despois da entrega deste galardón, queremos compartir unha foto de familia con todos vostedes, veciños e veciñas, agardando que o ano que ven teñamos aquí outros dignos representantes desta nosa sociedade e simplemente desexarlles que teñan boa mañá e compartiremos despois un pequeno ágape no primeiro andar. Por favor, Pepe. Os alcaldes de Ferrol Ángel Mato e a alcaldesa de Lugo Lara Méndez entregan a distinción ao Racing no centenario do clube máis destacado do fútbol da cidade de Ferrol. José María Criado, actual presidente do Racing, é quen vai agradecer en nome dunha parte tan relevante do corazón desta cidade este agasallo de todas e todos. Señor alcalde, señora alcaldesa de Lugo, concelleiros, autoridades, señores y señores, amigos y amigas. En primer lugar, quiero, como dijo Paula, agradecerles a los premiados y que es una honra para mí el compartir este día con todos vosotros. Colegio San Rosendo, Asociación Teima Down, IES Leixa, Paula Riogaldo y a título póstumo, a mi buen amigo Xosé Leira. Hoy es un día muy importante para el Racing. Los que somos ferrolanos y peinamos canas, el ser designado como ferrolano del año a una entidad como la nuestra, pues es un gran orgullo. No quiero extenderme en mi intervención, primero porque por temas protocolarios, el Racing, por ser designado como ferrolano del año, cerraba este acto. Yo creo que el que más y el que menos ya estamos deseando deleitar el arroz con leche. Y voy a intentar ser muy breve porque hay un dicho que dice muy correctamente que una imagen vale más que 1000 palabras. Y aquí el protocolo del ayuntamiento nos ha expuesto muy detalladamente toda la historia de nuestro club. El hecho de que yo me encuentre hoy aquí con todos ustedes representando al club, porque yo no soy el galardonado es el Racing de Ferrol, pues es el esfuerzo y la dedicación de muchas personas que de una manera altruista se han volcado con el club. Me estoy refiriendo a jugadores muy representativos que hemos tenido, jugadores, entrenadores, directivos, colaboradores, hasta presidentes. Y uno muy reciente, pues ha representado casi un cuarto de siglo de la historia de este club. Como es un día de agradecimiento, porque el Racing hoy está de gala, no quiero olvidarme de nuestro concello. El concello de Ferrol siempre en momentos muy difíciles en la historia del club, porque ha vivido a lo largo de esta historia 100 años, es mucho decir 100 años, pues ha pasado momentos críticos. Y el concello siempre estuvo y sigue estando al lado de nuestro club. También quiero dedicar de manera especial el cariño que sentimos por una institución como es la Armada, que siempre ha tenido un comportamiento de cariño y ayuda al club, porque también en una etapa muy difícil de la historia de España, el Racing necesitó de la Armada y siempre estuvo con nosotros. No me puedo olvidar también de empresas que son fundamentales para que el Racing lleve un día a día fácil, por decirlo de una manera, como es Reganosa, la entidad financiera Banca y la Estrella de Galicia. Todo esto junto hace que el Racing siga vivo y que represente el nombre de la ciudad, como dijo el alcalde,
en esta introducción que hizo refiriéndose al Racing, pues que represente con orgullo y con señorío el nombre de nuestra ciudad por el territorio español. Pero todo, en resumen, un año más se demuestra en este escenario del Teatro Jofre que hay personas y entidades que realzan y que luchan por el nombre de nuestra ciudad. Yo lo único que, y aprovecho siempre que tengo un micrófono delante, para presumir de ferrolano, me siento orgulloso de ser ferrolano, de ser ferrolano, y está claro que somos capaces de hacer grandes proyectos y las ciudades se hacen con el apoyo de todos los ferrolanos, no solo de un ayuntamiento, de una persona, el apoyo de los ferrolanos. Yo creo que Ferrol merece que todos luchemos por ello. Xa para rematar, en o día de San Xiao, agradecerles a todos vostedes este cariño con que ha recibido al Racing y el respeto de todos y desearles, como digo, moi buen día e moitas gracias. O fútbol é un xogo, probablemente é máis que un xogo de feito, pero non necesariamente malvado, como di unha fermosa canción, o seu título original en inglés, a que imos a dedicar agora ao Racing, xa case un clásico, diría eu, Wicked Game, de Chris Isaak. On fire and no one could see but you. Strange what desire made foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. I never dreamed that I'd meet somebody like you. No, I wanna fall in love. This kind of song is gonna break your heart. No, I wanna fall in love. This kind of song is gonna break your heart with you. This kind of song is gonna break your heart with you. What a wicked game you play, make me feel this way. What a wicked thing to do, let me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. What a wicked thing to do, make me dream of you. I wanna fall in love. This love is only gonna break your heart. No, I wanna fall in love. This love is only gonna break your heart with you. On fire, no one can save it but you. Strange what desire way foolish people do.
somebody like you. I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. This game is only gonna break your heart. No, I don't wanna fall in love. This game is only gonna break your heart with you. This girl is only gonna break your heart with you. This girl is only gonna break your heart. No, this girl is only gonna break your heart. Nobody loves no one. Pois ata aquí esta cita tan especial do Día de San Xiao, do Día do Patrón da cidade de Ferrol, en nome do Concello de Ferrol. Grazas por acompañarnos hoxe no Teatro Jofre, tamén, como non, ao grupo que tivo a oportunidade de deleitarnos ao longo desta cita. Se antes o alcalde ofreceu algunha coordenada do que está por vir a continuación, imos ter a oportunidade na parte alta deste teatro de servir o postre tan típico desta xornada como é o arroz con leite, tan tradicional que, se non me falla a memoria, o propio alcalde dixo estes días que quería saber un pouco máis sobre a súa historia, ou sexa que o mellor é tamén a oportunidade máis acaída. Como resume, en nome do Concello, como dicía antes, estaremos encantados de que estean con nos nesa cita, tamén o ano que ven, porque non, pero antes imos ter oportunidade de que dende os seus asentos tamén sexan protagonistas dunha foto de familia que imos facer en lembranza deste acto cos homenaxeados, coas persoas homenaxeadas e con todos os que están hoxe no teatro, co público detrás, para que haxa un bo fondo e cos convidados especiais aquí no escenario, no lugar que lles iremos agrupando pouco a pouco. De novo, grazas e bo San Xiao. Sí.